Preciosa, como sempre, ano a ano supéranse. Está moi ben, a verdad. Sobre todo para vir Cornet. Teño vido outros anos e a verdad que este naciente así feito de madeira e todo, pois a verdad que supurraron un montón, Con material sostible, facemos nos mesmos, non se fai a tiro de talonario e que a xente lle gusta ver pois, cousas diferentes, cousas feitas artesanais, elementos diferenciadores.